A obra que se está a executar actualmente na zona de Orro ten como principal finalidade a instalación dunha nova canalización de saneamento e a construción dun pozo de bombeo. Con ela o Executivo local pretende poñerlle fin a un dos puntos de vertido existentes ao longo de todo o municipio. Facíamos público fai uns meses de que no Concello de Noia existían 64 puntos de vertido detectados en distintos términos, digamos, en distintos lugares do termo municipal. Estánse acometendo varias desas actuacións e outras terán que ter unha planificación ao longo do vindeiro ano e dos próximos anos ata que se vayan corrixindo. O certo é que neste momento estáse facendo unha actuación en Orro, unha actuación que supón pois eliminar un deses puntos de vertido mediante a instalación de un bombeo, a instalación de colectores e de tubería de impulsión. Unha vez concluída esta actuación, nesa mesma zona, a Xunta ten previsto tamén desenvolver obras de mellora da seguridade viaria, coa construción dun novo tramo de beirarrúas. Paralelamente, estáse facendo tamén un sobreancho paralelo á estrada autonómica, a estrada que vai de Noia a Muros, de tal xeito que vai a permitir non só a instalación dos colectores de saneamento e outras canalizacións, senón que vai a supoñer unha mellora na seguridade viaria importante e ao mesmo tempo vai a posibilitar a construción de un arcén, de unha senda peonil que lle dá continuidade a que xa iniciamos dende a rotonda de Orro ata o lugar de Orro para posteriormente ir ampliándose ata onde está o Rei Martiño, ata onde está a intersección da variante que vai hacia o polígono e dese xeito, conxuntamente con a actuación que vai a levar a cabo a Xunta de Galicia nesa mesma vía, pois ir mellorando as condicións de seguridade viaria, facilitando o estacionamento e ao mesmo tempo facilitando as condicións de tránsito dos peatóns nunhas condicións de seguridade.